estamos a piques de comezar o verán e iso nótase, e non soamente no tempo, que a verdade é que cambiou bastante con respecto á semana pasada, senón tamén coa cantidade de eventos culturais que traemos hoxe á senda. Así que sen máis dilación, comezamos. Comezamos a senda cultural dende a Sala Nemo Non de Pontevedra e o facemos dende aquí porque está disponible ata o día 28 de xuño a exposición Atlántico Norte de Fernando Lafuente. Atlántico Norte é un xogo entre a revelación e a desaparición. As obras foron realizadas durante a estancia de Fernando Lafuente en el Hamilton College de Nova York. Ademais, o arquitecto tamén presenta outra serie de traballos que levou a cabo con anterioridade en España. Con esta mestura de pezas, Lafuente demostra a súa evolución artística ao longo dos anos. A exposición estará disponible na Sala Nemo Non de Pontevedra ata o vindeiro 28 de xuño. En Valga, 4 pintoras da comarca reuniron a súa obra na exposición Encontros Creativos. Marise Canda, Elena Vidal, Aurea Garabán e Rosa Vidal. Elas son as artistas desta exposición. Os seus traballos, a pesar de ser moi diferentes, consúganse á perfección. A obra de Elena Vidal é paisaxística e inclúe un retrato de Rosalía de Castro. Marise Canda ten un estilo moi distinto cos seus óleos sobre lenzo. Pola súa banda de Aurea Garabán, que conta con 17 anos de experiencia, destacan as súas obras cheas de cor, ao contrario que as de Rosa Vidal, que sempre preferiu pintar en branco e negro. A mostra Encontros Creativos estará disponible na sala de exposicións do Auditorio de Valga ata o vindeiro 30 de xuño. O Concello de Vilanova de Arousa acolle ata o 30 de xuño os fondos bibliográficos da Fundación Valle Inclán. A Casa Museo do Cuadrante custodiará durante todo o mes os fondos da Fundación Valle Inclán. A maioría son publicacións deste autor en diferentes linguas: inglés, francés, alemán, italiano ou holandés. Ademais, no futuro auditorio do Esteiro estarán disponibles próximamente 4 pinturas, unha exposición gratuita e disponible para todos os que se queiran achegar a Vilanova. Hai exposicións que son necesarias para a sociedade. Un exemplo é que se inaugurou esta semana no Café Moderno de Pontevedra, a mostra Como me presento. Esta exposición convídanos a reflexionar sobre a inmensa fenda entre os perfis socialmente moi expostos, é dicir, os personaxes famosos, e as persoas invisibles e ignoradas socialmente, que neste caso están representados en persoas con trastorno do espectro autista. Este proxecto quere favorecer a incorporación de persoas e colectivos en situación de vulnerabilidade social, a creación e ao consumo cultural. A mostra pode visitarse de xeito gratuito no Café Moderno de Pontevedra ata o día 13 de xullo. Antes de rematar coas exposicións, recordamos que esta fin de semana é a última na que poderedes visitar a mostra de Rosario Uribe en Vilagarcía. Todos estes cadros están relacionados co fondo do mar e coas paisaxes da nosa terra. Ademais, en todos eles destacan as cores vivas. Entre o mar e a terra estará disponible até 19 de xuño no Auditorio de Vilagarcía. Mañá comezan os paseos pola Pontevedra Literaria. Carlos Aurelio López Piñeiro, Carlos Taboada e Lourdes Maceiras. Eles serán os guías dos 3 roteiros desta nova edición. Uns paseos que terán lugar neste mes de xuño na cidade e que comezan mañá ás 11:30 con Carlos Aurelio. O tema principal deste encontro será cando o rural comezou a trasladarse sobre a cidade.
As persoas interesadas poderán inscribirse a través do enderezo pontevedraliteraria@gmail.com. As prazas son limitadas, 50 por percorrido. Mañá celébrase unha das iniciativas culturais máis destacadas de Pontevedra, o Vermú entre libros na Libraría Paz. Pilar García Rego presentará o seu último libro, Sandalias verdes, zapatos azuis e cans negros. Unha obra na que os versos, como a propia autora di, flúen do goce do tempo, da luz nas pernas, das cicatrices susto da groma vida, do niño esfiañado e do Deus. A cita é mañá ás 12:30. E pasamos a un concerto taller que se celebrará mañá. Roberto Oliveira chega a Redondela co proxecto educativo Electronic Container. Con esta iniciativa, Roberto Oliveira pretende divulgar a cultura musical a través do mundo da percusión. Este proxecto é fresco e innovador, e nel adáptanse os novos medios electrónicos e visuais. A cita é mañá no Auditorio Multiusos da Xunqueira ás 5 da tarde. E mañá no Liceo Mutante de Pontevedra poderedes desfrutar dos concertos de Dois e Mundo Prestigio. O Grupo 2 presentará o seu Fenómeno EP. Por outro lado, Mundo Prestigio chega para soballar con pop do futuro. O concerto comeza ás 8:30 e o prezo un donativo de entre 5 e 10 euros. O lugar non o esquezan, o Liceo Mutante de Pontevedra. Pechamos a senda cultural co evento Música nas Velas, que se levará a cabo o domingo en Baiona. Este espectáculo musical xira alrededor da exposición Vento nas Velas do fotógrafo Surso Lobato, unha mostra que chegou a semana pasada a Baiona e que ten como objetivo achegar a cultura marítima a toda a provincia. Mañá haberá un concerto no que participarán, entre outros, Surso Souto e Orfeón do Berbés. O evento será o domingo ás 7:30 nos Xardíns da Casa da Navegación de Baiona. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero atentón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.